Ola, que tal? Moi boas, son Toni López García, redactor de deportes da Radio Galega, e quixera propoñer a candidatura de Pablo Hinojar aos Premios Terra de Hércules 2026 polo seu intenso traballo como adestrador, deportista e directivo. Considero que a título póstumo Pablo Hinojar é merecedor deste Premio Terra de Hércules 2026. El foi o faro que iluminou a carreira de moitos ximnastas na nosa terra. Foi esa luz que marcou o camiño para que deportistas como Melania Rodríguez chegasen ao máis alto do seu deporte. Marcou o camiño para que Melania chegase a ser campeoa do mundo de doble mini tramp. Por todo iso, moito máis, considero a Pablo Hinojar como un referente, unha luz pro deporte galego. Por iso, Pablo Hinojar, para ti, para nós, para Galicia. Fai a túa proposta para o Premio Terra de Hércules na web amareterra.org.